Finalmente, non haberá folga do Servizo de Limpeza Viaria no Concello de Poio. Os traballadores decidiron desconvocar o paro indefinido previsto para o día 22 de xullo, despois de acadar un acordo de suba salarial coa concesionaria, a empresa Valoriza. Que tal? Moi boa noite. Dende o sindicato UGT explican que se trata dun primeiro paso, aínda que agardan seguir negociando para mellorar as condicións. De seguido ampliamos esta información, antes titulares. O PP de Boiro denuncia a suba do IBI prevista polo goberno. Os populares cualifican de catastrazo o incremento deste imposto en máis dun 25%. Luz verde o convenio entre a Deputación de Pontevedra e o Concello de Vilanova de Arousa para a mellora da seguridade viaria na estrada Baión-András. A actuación está orzamentada n'1 millón de euros. Pontevedra inicia unha campaña para dar a coñecer a veciñanza que a cidade acollerá a gala de entrega dos Premios Feroz no 2025 e no 2026. Tamén estará presente no Festival de Cine de San Sebastián. Porto do Son recupera o seu pasado castrexo. A Feira Celta desenvolverase do 23 ao 26 de xullo con numerosas actividades para todos os públicos. Carril celebrará a súa Festa da Ameixa o vindeiro 11 de agosto. A confraría ten preparados 3.000 kilos de ameixa para esta festa gastronómica. Estamos nas novas do día. Comezamos. Finalmente, non haberá folga do Servizo de Limpeza Viaria no Concello de Poio. Os traballadores decidiron suspender o paro indefinido convocado para iniciar o vindeiro 22 de xullo. A decisión foi ratificada polo cadro de persoal en asemblea, despois de conseguir un incremento salarial do 4,5% con carácter retroactivo dende comezos deste ano 2024. Ademais, a empresa Valoriza, concesionaria do servizo, comprometeuse a continuar coa negociación dun convenio colectivo que atenda as demandas dos traballadores, xa que consideran que o incremento acadado non arranxa os desaxustes económicos que veñen denunciando. Con esta decisión, o cadro de persoal asegura que agarda amosar a súa boa fe negociadora sen afectar a cidadanía de Poio. Pola súa banda, dende o Concello valoraron positivamente a desconvocatoria da folga. O alcalde Ángel Moldes agradeceu o bo entendemento que dixo amosaron os traballadores do servizo e a empresa adxudicataria. Continúan as movilizacións convocadas pola Plataforma en Defensa da Sanidade Pública do Barbanza para denunciar a precariedade da situación da atención primaria na comarca. Este venres tiveron lugar ante os centros de saúde de Porto do Son e Rianxo. No primeiro, o principal problema é a falla de pediatra, posto que durante o verán as consultas infantís concéntranse en Noia, cos consecuentes prexuizos pros nenos que deberán ser atendidos por un médico de familia ou ben desplazarse ata a localidade próxima. No que respecta a Rianxo, continúan con tan só 4 médicos dos 8 cos que debería contar o centro de saúde. Tamén seguen a reclamar que se habilite unha quenda de tarde no PAC. O PP de Boiro advirte dun novo catastrazo. Os populares informaron esta mañá da intención do grupo de goberno de subir o imposto de bens inmobles en máis dun 25%. Dende o PP sinalan que coa medida o goberno local intenta agochar a situación crítica das arcas municipais. O voceiro popular Fernando García Diéguez denunciaba esta mañá a intención do equipo de goberno de subir o imposto de bens inmobles nun 25%, o que suporá un aumento significativo da carga fiscal para os veciños. Esta subida de impuestos, que afectará a la gran mayoría de los vecinos, es un catastrazo. El señor Martiño nos presenta una subida del impuesto sobre bienes inmuebles, el IBI, más conocido popularmente como la contribución. Faino, ademais, segundo el, con enganos, despois de anunciar durante a pasada campaña electoral que non ía subir os impostos. Una vez más, el alcalde socialista, José Ramón Romero Martiño, nos miente sin ningún rubor. Durante la campaña electoral, en los debates en los cuales participamos todas las fuerzas políticas, él aseguró y empeñó su palabra en que no subirían los impuestos. Pero a suba non afectará únicamente o IBI,
Tamén o fará a ordenanza por inmovilización e retirada de depósito de vehículos. Pero isto, si xa era bastante o 25% que metía no IBI, isto sube un 80%. A retirada dun vehículo da calzada pola grúa estaba en 55,59 euros e pasa a 100 euros, casi un 80%. A medida que pretende tomar o goberno municipal é para os populares un auténtico abuso, co que pretende agochar a situación crítica que padecen as arcas municipais debido á súa incapacidade e o malgasto desmesurado. Pero esa situación crítica la ha generado él, no hay herencia ya que valga. Él lleva gobernando 5 años. Este problema lo ha generado él por su incapacidad para gestionar el concello y por su despilfarro desmadrado. Tiene el gasto corriente absolutamente desmadrado. Y lo único que se le ocurre es meterle la mano en el bolsillo a los vecinos subiendo el IBI en un 25%. Él justifica este tema con la inflación, pero oiga, mire, la inflación la estamos subiendo también los vecinos. Con una diferencia, mientras usted, para subsanar esos problemas de inflación, le mete la mano en el bolsillo a los vecinos, pero los vecinos no pueden meter un impuesto a nadie. O PSOE de Rianxo insiste na necesidade de ampliar o servizo de socorristas ao resto de praias do municipio e non limitalo exclusivamente a Tanxil. Tamén lle reclaman ao equipo de goberno a dotación dos medios axeitados para que os profesionais poidan realizar mellor o seu traballo no caso dunha emerxencia. Para o Partido Socialista, o servizo de socorristas que puxo en marcha este verán o goberno de Rianxo en Común é a todas luces deficitario. Segundo eles, máis para a galería, xa que non garante un servizo integral e axeitado para todas as praias do municipio. De querer manifestar que se está facendo unha contratación dun servicio simplemente para expoñer aos veciños que se están facendo propostas, cando realmente ese servicio é deficitario e lle transmite ao mesmo tempo a veciñanza que en Rianxo temos playas de primeira e playas de segunda. Non hai un criterio de contratación, non hai unha previsión de contratación, xa que ás portas da aprobación dun orzamento este tipo de servicios debía ser licitado, xa que a Xunta ademais ten unha subvención de ata 40.000 euros para poder cubrir este servicio, que sería de interés para Rianxo. O Concello de Rianxo non opta por esta decisión, opta por unha contratación menor, con 3 socorristas que non garanten o servicio nas playas de Rianxo. Unha postura que os socialistas non entenden, xa que o actual goberno, cando estaba na oposición, sempre se mostrou moi crítico con este tipo de contratacións. E ademais é de especial relevancia a crítica que fixo o Rianxo en Común en 2020, cando o anterior goberno fixo este tipo de contratacións, foron moi duros nas súas críticas en aquel momento, alegando as situacións que vemos agora, falta de material, falta de desfibrilador, falta dunha caseta de atención, falta de material en xeral para facer boas atencións. Entón, esas críticas entendemos que deben de ser tiras en conta tamén por a veciñanza e reprocharle tamén a este goberno que garanta que o servicio de socorristas se implante en todas as playas. Eso é o que denunciamos os socialistas de Rianxo. Queremos que o servicio de socorrismo se implante en todas as playas de Rianxo, porque eso sería realmente velar polos intereses dos rianxeiros e das rianxeiras. En Vilagarcía, Esquerda Unida valorou o acordo asinado entre PSOE e BNG para aprobar os orzamentos pro 2024. Pero o seu voceiro Juan Fajardo, socialistas e nacionalistas só pensaron no seu benestar a hora de sacar adiante estas contas. Por iso xa adiantou que a súa formación votará en contra da aprobación do documento no pleno da vindeira semana. Para nós o acordo de orzamento é un acordo que é vergonzoso e é certamente lamentable, o acordo da pasta. Non se entende que se intercambie un acordo de orzamentos por unha liberación e que de Rondón se nos cuele unha que ni siquiera se trasladou ao conxunto da oposición. Como vai a defender o Bloque Nacionalista Galego que un acordo de orzamentos dependa de que lle liberen unha persoa ao Bloque Nacionalista? Pasamos de un bipartito BNG-Partido Socialista a un tripartito das liberacións. Primeiro foi o Partido Socialista arreglando o suyo, despois o Partido Popular arreglando o suyo e agora o BNG tamén arreglando o suyo. A Vilagarcía e a xente non lles importa, só lles importa o suyo.
Fajardo asegura que non houbo ningún tipo de negociación con eles nesta materia. Critica ademais o número de liberacións e cargos de confianza na corporación actual. Son 6 edís socialistas e un popular a tempo completo, os que hai que sumar os salarios dos 6 postos de confianza. O voceiro de Esquerda Unida foi especialmente crítico co BNG. Cree Fajardo que o lóxico sería ter entrado no goberno hai un ano e entón sí pedir unha liberación. De feito, acusa os de traizor a Vilagarcía e os seus electores. Considera tamén que o pacto foi asinado cunha improvisación que cualificou como lamentable. Deputación de Pontevedra e Concello de Vilanova de Arousa asinan un convenio para a mellora da mobilidade peonil na estrada provincial Baión-András. A actuación conta cun orzamento de preto d'1 millón de euros. Desta contía, as arcas provinciais achegarán un 80%, mentres que o Concello asumirá o 20% restante. Tamén se fará cargo dos cartos precisos sobre 20.000 euros para as expropiacións. O obxectivo destes traballos é poñer fin aos problemas de seguridade viaria que se rexistran nesta estrada, compartida por un denso tráfico rodado e os peóns. Ademais, o presidente provincial adiantou que xa están en conversas co goberno milanovés para continuar avanzando no seguinte treito desta estrada. En liñas xerais, vais actuar nun tramo de 560 metros no inicio da estrada, ao longo do cal se contempla a creación dunha senda peonil de formigón colorado pola marxe esquerda dos primeiros 500 metros, a disposición dunha zona de convivencia entre peóns e vehículos nos últimos 60 metros, a instalación dunha canle prefabricada de formigón para recoller a choiva nos días de moitas e intensas choivas e traballos de renovación de aglomerado e realización dunha correcta sinalización horizontal e vertical, entre outras actuacións. Pontevedra busca implicar a toda a súa cidadanía nos Premios Feroz. A cidade acollerá a gala de entrega destes importantes galardóns da industria audiovisual o vindeiro 25 de xaneiro de 2025. Tamén será sede no 2026. Para dalo a coñecer, o Concello puxo en marcha unha campaña de promoción da cita. Ademais, Pontevedra estará representada no Festival de Cine de San Sebastián para facer un chamamento de cara ao evento. Pontevedra é feroz e dende o Concello están decididos a que toda a cidadanía o saiba. Xa está en marcha a campaña de promoción da gala de entrega dos Premios Feroz que concede a Asociación de Informadores Cinematográficos de España e que a cidade acollerá no 2025 e no 2026. E queremos que a Rúa de Pontevedra participe deste éxito de que Pontevedra celebre os Premios Feroz durante o ano 2025 e 2026, non? Os Premios Feroz probablemente serán durante o ano 2025 e 2026 un dos eventos culturais máis importantes de Galicia, se non do Estado. Queremos ademais facer esta publicidade antes do Brán, para que a xente que nos visita durante o Brán, que será moitísima xente, pois saiba que en Pontevedra temos actividade cultural todo o ano. Hoxe descubriuse un dos tótems que se repartirán por toda a cidade, un acto no que tamén participaron os voceiros dos partidos da oposición, PP e PSOE. Rafa Domínguez, ademais de como voceiro popular, asistiu en calidade de vicepresidente da Deputación de Pontevedra, institución que colabora coa organización dos premios. Que los Feroz vengan a mi ciudad, que vengan a Pontevedra, es un éxito sin duda en el que la Diputación está y va a estar y va a seguir colaborando dentro de una lealtad institucional, que Pontevedra sea, como ha sido pues Santa Clara o la propia ciudad, pues un campo para que los futuros rodajes se puedan instalar en nuestra ciudad y todos podamos disfrutar de la parte cultural, de la parte artística, pero tamén del retorno económico. Pero tamén ten que haber espacio para os consensos, para os acordos e sobre todo para que por riba de siglas e por riba de diferencias políticas sexamos quen de celebrar xuntos acontecementos e fitos que son importantes para a cidade que todos queremos e amamos, que neste caso é Pontevedra, e desde logo creo que a organización dos Premios Feroz durante as dúas próximas edicións a nosa cidade é
un proxecto de cidade, un proxecto dos partidos políticos, evidentemente, que estamos no Concello, pero un proxecto de toda a cidadanía de Pontevedra. A gala do 2025 será o 25 de xaneiro, pero antes a cidade acollerá numerosas actividades previas á cita. Ademais, Pontevedra estará presente no Festival de Cine de San Sebastián, convidada polos organizadores para anunciarse formalmente como sede destes galardóns. Estaremos en setembro no Festival de San Sebastián, invitados expresamente polos organizadores para facer un chamamento aos que queiran que se acerquen a Pontevedra para a entrega dos premios Feroz. Polo de agora, Concello e Deputación van da man para afrontar os custos organizativos dos premios Feroz. A Xunta, pola súa banda, aínda non confirmou a súa participación, aínda que o alcalde asegurou que hai conversas en marcha. Facemos unha pausa para a publicidade e voltamos de contado. O Concello da Pobra e a Universidade de Santiago de Compostela iniciaron a prospección arqueolóxica da Corte do Santo. Trátase dunha zona de difícil acceso na contorna do río Pedras, na que puido existir un lugar de culto durante a Idade Media. O alcalde da Pobra, que ostenta tamén as competencias en materia de patrimonio, realizou esta mañá unha visita á excavación da Corte do Santo que está a levar a cabo o Laboratorio de Arqueoloxía Medieval da Universidade de Santiago. O obxectivo da prospección arqueolóxica iniciada a pasada semana é determinar a posible existencia dun eremitorio nesta zona de difícil acceso emprazada ao carón do río Pedras, hipótese que ofrece aínda moitas subidas. O que sí que é verdade é que aquí pensábamos que estaríamos ante con bastante certeza ante un eremitorio ou algo así polo estilo, pero xúrdenos moitas preguntas. Excavamos unha estrutura ou parte dunha estrutura máis ben de gran tamaño, con muros que agochan os 90 centímetros de ancho, varios metros de largo, que no seu interior disponse unha especie de botado de terra e pedra machacada, máis ou menos ben feito, pero sí que é verdade que non se atopou nada relacionado ca cultura material moble, excepto unha cousa que sí que chamounos a atención, que é pizarra. A pizarra é moi rara de atopar nestes contextos, nestas latitudes, porque basicamente non hai no Barbanza. Os traballos coordinados pola Universidade de Santiago en colaboración coa empresa Tempos Arqueólogos permitirán esclarecer o tipo de xacemento, datalo e iniciar o procedemento para a súa posta en valor e divulgación. Unha das intencións tamén é amosar os resultados desta excavación nas próximas jornadas de A Pobra no Tempo. Unha das charlas vai a estar dada precisamente polo equipo que excavou aquí. Seguro que se nos van a poder comunicar algunhas das conclusións que se van a sacar, porque evidentemente ahora todo este material, todo este estudio, pois vai a ser ahora tratado con máis calma, vais a estudiarse tamén os resultados que se obteñan en canto a cronoloxía, bueno, eu estou seguro que van a salir uns resultados moi interesantes para a nosa historia. O proxecto está cofinanciado polo Concello da Pobra e o proxecto Ecoloc da Universidade, dotado con fondos do Ministerio de Ciencia, Innovación e Universidades. A Deputación da Coruña celebrou onte pola noite no novo Auditorio de Ribeira a 6ª edición dos Premios PEL, uns galardóns cos que a institución provincial recoñece cada ano as mellores empresas, asociacións e clústeres empresariais da provincia. Nesta edición foron distinguidas Tempo Social Training, Pilgrim Travel, Insertega e Vico de Xeado. Tamén se tivo un recoñecemento co xornalista económico Julio Pérez. O Auditorio Municipal de Ribeira vestiuse de gala para acoller a entrega dos premios PEL da Deputación da Coruña. O acto asistiu unha ampla representación da vida política e empresarial, non só da comarca do Barbanza, senón de toda a provincia. Ademais do presidente da Deputación, Valentín González Formoso, e varios deputados provinciais, contou coa presenza tamén de varios alcaldes, entre eles o anfitrión, o de Ribeira, encargado de dar a benvida ao acto. Agradecer á Deputación da Coruña que escollese este espazo que acaba de inaugurar o Concello de Ribeira
para celebrar uns premios que xa están consolidados na provincia e que distinguen aquelas iniciativas empresariais transformadoras que impulsan tamén cambios decisivos e que deixen pegada no territorio. Este ano os premios PEL presentáronse un total de 92 candidaturas, un récord de participación de todas as edicións celebradas ata de agora. Un feito que destacou tamén o presidente provincial na súa intervención, xa que, segundo el, mostra o enorme potencial que ten a provincia como motor económico de Galicia. É nos bons momentos onde hai que sentar as bases para os malos momentos que chegarán. É unha economía creada a base da diversificación, de asumir todos os sonos individuais de todos os soñadores e soñadoras da provincia, nos vai a facer o que somos, o motor económico de Galicia, con un Produto Interior Bruto de 53.000 millóns de euros contra os 4.000 que ten Ourense, ou os 4.000 que ten Lugo, ou os 23.000 que ten Pontevedra. É simplemente porque adicamos cartos e recursos e tempo ao máis importante. Na gala entregáronse un total de 4 premios correspondentes a outras tantas categorías, cunha dotación económica duns 18.000 euros cada unha. Na categoría de mellor iniciativa empresarial nova distinguiuse a Tempo Social Training Club, que aposta pola integración e dinamización da poboación rural a través da creación de comunidade e o fomento de hábitos de vida saudables. Na categoría de mellor iniciativa empresarial consolidada, premiouse a Axencia de Viaxes especializada no Camiño de Santiago, Pilgrim Travel. Na de mellor iniciativa verde, o galardón foi para Insartega, pola súa labor a prol do medio ambiente e integración social. E na categoría de mellor iniciativa transformadora do rural, o premio recaeu na firma Bico de Xeado. No acto tamén se recoñeceu ao xornalista Julio Pérez como a mellor comunicador en materia de economía e empresa. A Vieira é dende hoxe a protagonista absoluta en Cambados. Esta mañá botou a andar a 20ª edición da Festa da Vieira. O Paseo da Calzada colle este evento que se vai prolongar ata este domingo. A proposta gastronómica inclúe diferentes elaboracións deste molusco a prezos populares. Este ano as opcións son empanada de vieira, vieiras ao forno, arroz meloso con vieira ou vieira crocante con crema de cabaza. Ademais, ao longo das 3 xornadas a festa inclúe outras propostas. Por exemplo, cada día haberá un show cooking con cociñeiros da zona. Esta mañá era Xoan Quiameixeiras o que inauguraba esta sección. Mañá será a quenda de María Cabana San Martín e o domingo de Miguel Mosteiro. A cita conta tamén cunha parte musical. No marco desta festa poderemos gozar das actuacións da banda do Sequío, Take It Easy, Dani Barreiro ou Óscar Ibáñez e Tribo. A carpa para as degustacións estará aberta tanto ao mediodía como pola noite. De mañá o horario é de 12 a 4 da tarde. Pola noite poderemos achegarnos ata ali para cear entre as 8 e as 11. Quería animarvos a todos vos a que pasedes un fin de semana fantástico, que catedes as 4 elaboracións que imos ter aquí, que as 4 son diferentes e as 4 van a estar deliciosas, e sobre todo que fagades de embaixadores, de pregoneiros desta festa, e que lle digades a todo aquel conocido, amigo, veciño ou que vos encontredes pola rúa que veña a Cambados, que merece a pena vir á Festa da Vieira, que merece a pena probar a Vieira e que merece moito a pena visitar a nosa vila. Porto do Son volverá ás súas orixes coa Feira Celta, que se celebrará entre o 26 e o 28 de xullo. Durante 3 días, a vila poñerá en valor a súa cultura castrexa cun programa repleto de actividades para todos os públicos. O mercado castrexo abrirá as súas portas o venres 26 ás 5 da tarde, dando o pistoletazo de saída á Feira Celta de Porto do Son. Máis de 90 postos ofrecerán os seus produtos artesáns, intercalando con numerosos espectáculos itinerantes de animación durante toda a fin de semana. Destacan os 2 recunchos infantís e os distintos obradoiros de oficios. Este ano contaremos cun mínimo de 90 paradas, con produtos de artesanía, xoiería, téxtil, cerámica, coiro, talleres de oficio de alfarería, mimbre, forxa, talla de madeira, metal, pedra, entre outros. Entre os espectáculos de gran formato destaca o show máxico de Cayetano Lledó, varios números de troula animación e los tambores de fuego de Deabru Belzac, que pechará o programa da Feira Celta. Troula animación. Este ano virán co espectáculo Lume e tamén actuarán o sábado 27 co espectáculo Subumbra.
Seguindo no sábado 27, pois tamén está Especialistas Hípica Celta, co espectáculo Lenda. Para rematar o peche da Feira Celta, o domingo 28, pois virá un dos máis espectáculos máis ansiados, non, aquí en Porto do Son. Son especialistas en efectos especiales. Co espectáculo será Tambores del Fuego, que levou o Premio Max no 2021 co mellor espectáculo de rúa. Dende o Concello animan aos veciños e visitantes a vestirse para a ocasión e sumarse a esta feira que recupera o pasado celta dos sonenses. Eu desde aquí simplemente quero animar a todos os veciños e veciñas do Concello de Porto do Son, xente da comarca, turistas que queiran acompañarnos, que se disfracen de celtas para poder vivir a experiencia desta cultura e así, pois nada, animar un pouquiño máis o mercado. En Noia xa se atopan inmersos en plena celebración da súa feira medieval. O desfile infantil abría onte unha edición moi especial na que se conmemora o 25 aniversario da feira. Por esta razón programaronse 4 días de festa nas que o mercado medieval, instalado por todo o casco histórico, centrará gran parte das actividades. Ademais dos espectáculos de animación, cetrería e obradoiros, non faltarán os concertos repartidos polas distintas prazas, así como os torneos medievais que se celebrarán no Paseo Marítimo. Unha das grandes citas de mañá será o desfile de fachos en conmemoración do Portus Apostoli, que percorrerá as principais rúas da vila a partires das 10:30 da noite. O 11 de agosto, Carril renderá tributo ao seu produto estrela. O pobo vilagarcián acolle a 29ª edición da Festa da Ameixa do Carril, que servirá de antesala das festas de San Roque Vilagarcías. Serviránse 3.000 kilos de ameixa xapónica ante a falta no mercado de ameixa babosa. Ademais, este ano, por primeira vez na súa historia, a festa gastronómica non irá da man do capítulo da Orde da Ameixa. A Festa da Ameixa do Carril celebrará o vindeiro 11 de agosto a súa 29ª edición, unha cita centrada na exaltación deste prezado bivalvo. Como sucedeu ano pasado, a ameixa será xapónica debido á falta de babosa no mercado. Esperemos que todo salga ben. Despois temos o problema de que este ano, debido ás fortes riadas que sufrimos este inverno, a produción de ameixa babosa pois quedou arrasada no 99%. Entón este ano vai ser con ameixa xapónica, que é igual de unha gran calidad, é criada nos parques, é a que está no mercado en toda España actualmente. A Confraria de Carril explica que ten reservados ao redor de 3.000 kilos de ameixa para esta cita. Non haberá cambios nos prezos das racións, que se manteñen a 12 euros. Eso hai que mantelo porque non se pode apretar máis. Como está hoxe en día, ao haber pouca na lonxa, está quizás máis caro que o ano pasado, pero nós vamos respetar o precio por eso, porque é unha promoción, non é un negocio, é unha promoción e nos interesa a todos que se dé a ver e que se probe e que a deguste todo o mundo. Como novidade, por primeira vez na súa historia, este ano a festa gastronómica sepárase do capítulo da Orde da Ameixa, que se celebrará o 18 de agosto. Explican dende o Pósito que a decisión se debe aos desencontros coa directiva da Orde, que preside o expatrón carrilexo José Luis Villanueva. O premio que se dou ano pasado a unha mina pois non é unha promoción ni unha promoción que sea válida para eso. Entonces non estamos para nada de acordo co que se fixo. Entón, mentras os dirixentes sean os mismos, sería moi complicado chegar a un acordo. Así as cousas, a intención da organización é devolver o seu carácter máis tradicional e popular á festa, que unha vez máis conta co apoio do Concello de Vilagarcía. É unha volta ás orixes, pois tratar de que sexa unha festa popular que os que saben din que como comenzou, o que si o Concello en de logo vai a apoiar, como apoiou sempre esta festa da Ameixa de Carril, que vai a dar, ademais, case o pistoletazo de salida ás nosas festas patronais, as festas de San Roque, e que ademais é unha festa de interés turístico galego. Está previsto que o 4 de agosto se instale unha carpa no centro de Vilagarcía para adiantar a venda de entradas. Ademais, o día da propia festa, 11 de agosto, as billeteiras abriránse ás 11 da mañá. A degustación comezará ás 12 do mediodía. De xeito paralelo, haberá diferentes actuacións musicais para amenizar a cita gastronómica.
O Porto de Rianxo será escenario mañá sábado dunha nova proba da Liga Galega de Traíñas. En xogo dúas bandeiras, a masculina da Liga A e a feminina. O Club de Remo Rianxo é o organizador desta proba que conta coa colaboración do Concello. A Dársena Portuaria acollerá este sábado a partir das 4 menos cuarto da tarde a disputa das bandeiras de Traíñas Concello de Rianxo para as tripulacións masculinas que compiten na Liga Galega A e tamén para as femininas. Constará de la regata femenina, que son 2 quendas lanzadas. La primera sale a menos cuarto y la segunda a los 2 minutos. Cuando se acabe, empezará la masculina, que son 3 quendas, las 2 primeras lanzadas igual que la masculina y la última con los que están ahora mismo de cabeceira das regatas. Aparte de eso, se fará un percorrido, son 4 longos e 3 viradas, un percorrido de 3 millas náuticas. O club local agarda facer un bo papel na súa regata. A tripulación masculina ocupa actualmente a 5ª praza na clasificación xeral, mentres que a feminina vai terceira. La trainera femenina está de tercera en estes momentos en la Liga Gallega. Moi ben por parte delas. A semana pasada tuveron un pequeño baixón, pero esperemos que corrixan e volvan. Os masculinos están facendo moi boa labor, quedando en un 5º posto. Esperemos que o campo de Rianxo, que a nosa casa, as dúas embarcacións fagan unha boa labor. Dende o Concello destacaron a importancia desta cita deportiva, unha festa, segundo eles, do remo, con gran tradición no municipio. Unha festa do noso deporte, en concreto unha festa do remo, non? Un deporte arraigado dunha maneira moi notable no noso Concello, no que participan non só as categorías senior, que son as que compiten nestas bandeiras, senón que conta cunha extensa escola deportiva, e para nós, neste sentido, é un privilexio acoller esta liga, patrocinar esta bandeira, e esperemos que o tempo acompañe, que sexa unha festa do noso deporte, que todo se desenvolva o mellor posible, non? El Niño de Elche e Sumrá puxeron onte a banda sonora un dos solpores máis famosos da comarca do Salnés. Os 2 artistas triunfaron na segunda entrega do ciclo O Xoves de Codax. Como sempre, o noso obxectivo cos Xoves de Codax é reforzar a nosa proposta cultural e a nosa aposta pola cultura como símbolo de identidade, que é o que fai que teñamos estes albariños por estar aquí na zona do Salnés, por ser galegos, para nós, a través da convivencia que eles teñen feito durante estes días no noso Pazo da Almuíña, xeras este novo proxecto que vai ser presentado hoxe aquí e que é exclusivo para a xente que atende os Xoves de Codax e que está hoxe na nosa terraza. Estamos trabajando temas de Sumrá, poniéndoles voz y cante y poesía por medio del Niño de Elche. El poder trabajar, como hemos estado trabajando una semana, de juntarnos y poder exponer, es algo que no acontece muchas veces, ¿no? Y digamos que está a una altura que para nosotros la experiencia ha sido altamente gratificante. O tempo permitiu que a sesión de onte si se puidera celebrar na terraza que adega ten nas súas instalacións de Vilariño, en Cambados. Os asistentes gozaron do solpor, dos viños e do talento dos artistas, cunha fusión entre a proposta del Niño de Elche, ex flamenco confeso, e a vanguarda musical que representa o trío galaico Sumrá. Coas imaxes deste concerto único despedimos o informativo de hoxe. As novas do día volve o luns con máis información a partir das 9:30 da noite. Que pasen unha feliz fin de semana.